O recendo da exposición Camín de Madeira non deixou indiferente a ninguén no día da súa inauguración. Unha maravilla e un olor maravilloso. Non sei que madeira é, pero cheira moi ben. Para min é super expresivo, é super plástico, o que fai ca madeira, non sei, vexo moi entrañable todo. O vello cárcere abriu onte as súas portas á mostra do carpinteiro lucense Ignacio Abrao. Nela encontraremos un conxunto de pezas de mobiliario, pezas escultóricas que falan do traballo no que é a construcción do moble, unha forma un pouco libre de expresarse dentro do que é o propio traballo da carpintería. Unha forma de expresión libre e propia que fuxe da rutina do oficio. Para min é unha forma de liberarte un pouco do que é o traballo que un carpinteiro pode ter por encargo, marcado, rexido por outras persoas. Isto é expresión propia, facer o que fala a alma, digamos, non? Camín de Madeira detense en cada detalle. Pezas como esta que manteñen a beleza natural da madeira misturada cun xogo de cores que recorda a obra de Kandinsky. Non é un cajón al uso, non é un caixón ao uso como calquer tipo de caixón, senón que é un caixón que está feito pensado como un pouco o cerebro humano, non? Que temos todas estas... E logo tamén fai un pequeno homenaxe para min como artesán, fai un pequeno homenaxe como a Kandinsky, non? Que ves este xogo de colores, pero ao mesmo tempo mantén a beleza natural da madeira. Unha mostra onde todo sai da nosa terra. Madeira ao natural que comparte unha gran variedade de cromatismos. Os distintos tipos de cores cromáticas, xa que o acabado que aquí lle deu o Ignacio non contén ningún tipo de pigmento nin tinte sintético, senón que estamos vendo a madeira como é o natural. A súa porosidade, e vedes todos estes cromatismos que aquí polo menos temos case 7 ou 8 colores diferentes en unha sola táboa, que iso é o bonito do moble. Ignacio Abrao, un artista natural de Becerrea que sinte con fervor a carpintería e que hai 2 anos pisaba a nosa escola para formar parte dos primeiros ensaios de O que arde, un filme que estará presente mañá na gala dos Premios Goya. Houbo moi bons profesionales traballando, teñen un recoñecemento no traballo que fixeron, e estou contento, vamos. Aí había un grupo de xente que se merece todo isto que lles están reconocendo. Camín de Madeira mistura a esencia e a tradición dos antergos ebanistas coa beleza e a creatividade. Unha mostra que estará exposta no vello cárcere dende hoxe e ata o 17 de abril.